Estamos aínda a días, como lle dicíamos na apertura do informativo, de un pleno no que, en principio, empeza de novo a conta atrás para a aprobación definitiva, e tocamos madeira, do Plan Xeral de Ordenación Municipal. A días dese pleno temos precisamente nos estudios de Escala Televisión o voceiro do Partido Popular, José López Campos, que sempre é importante o Partido Popular, pero neste caso máis aínda, entre outras cousas, porque a partir desa aprobación aquí e posteriormente da levada ata a Xunta de Galicia, será a propia Xunta de Galicia que terá que volver a estudiar todo o proceso e demais. En todo caso, o que nos interesa agora mesmo é o noso, e díganos cal é a posición a priori do Partido Popular diante da situación que se crea no pleno. Bueno, pois boas noites a todos e desde logo pois, eu creo que estamos como decías ti, Pepe, toquemos madeira, estamos ante o último intento de aprobación dun documento de Plan Xeral da Estrada, non é? Eu creo que é conveniente facer unha reflexión e nós levamos reflexionando moito tempo sobre este tema. É certo que se produce unha aprobación ou un trámite de aprobación dun Plan Xeral despois de moitos anos no que hubo un goberno tamén do Partido Popular, no cual evidentemente pois eu me tiño que sentir responsable desa non aprobación e sabendo da necesidade imperiosa que a Estrada ten da aprobación dun Plan Xeral. Sabemos que o mellor, concretamente o momento actual, non é o mellor momento para dinamizar o que é a actividade constructiva na Estrada, pero sí o que está claro é que se queremos ver desde un punto de vista de estrategia de futuro, a Estrada necesita sentar as bases neste momento de económico baixo para que no momento en que a economía repunte, que eu estou convencido de que algún día repuntará, pois estemos nas mellores condicións para ser máis competitivos, non? E para poder desarrollar a ritmos máis avanzados que outros concellos que nos últimos anos pois nos pasaron por diante. Entón eu creo que o Plan Xeral é unha ferramenta necesaria, non só porque se reactiva a economía ou se reactiva o sector da construcción, sino porque permite dinamizar o que é a actividade recaudatoria do Concello e a actividade de planificación do territorio e, por lo tanto, creo que é unha ferramenta necesaria e basta con comprobar concellos da mesma categoría que a Estrada, con Plan Xeral aprobado ou sen Plan Xeral aprobado, como é o caso noso, as diferencias presupuestarias e a capacidade de actuación que ten a administración local ou concello sobre determinadas iniciativas é moi diferente e, por lo tanto, eu creo que é unha prioridade e partimos dun punto de partida, valga a redundancia, distinto a fai aproximadamente 3 anos. Nos partimos da coherencia de que a Estrada necesita un Plan Xeral, somos conscientes de que a nosa aportación é importante, aínda que non se nos dou participación, sabemos que nós temos bastante que decir no tema do Plan Xeral e seremos consecuentes e coherentes con esa situación, a diferencia de outros partidos, o Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, que estando nunha situación igual 3 anos atrás, tomaron unha decisión nefasta e desde logo eu creo que traumática para os intereses da Estrada, non? E por encima de calquer cousa, o Partido Popular en xeral e eu personalmente nunca xogaremos cos intereses da Estrada. Eu creo que eso ten que quedar claro e as ambicións persoais de cada un ou as ambicións políticas que pode ter un determinado partido político deben de estar por debaixo das ambicións do interés xeral e de todos os estranenses e, por tanto, nós somos conscientes da situación e non anticiparemos o sentido do voto, pero creo que queda claro que seremos consecuentes, razonables e sensatos a hora de emitir ese voto, ese ditamen por parte do Partido Popular, que seguramente sexamos máis generosos do debido polo trato recibido e pola pouca información que se nos dou e polo mal trato que recibimos por parte concreto do alcalde José Antonio Dono en toda esta fase de tramitación do Plan Xeral. Pero de todas formas, eu creo que temos que diferenciarnos dos demais, temos que facer unha política constructiva, unha política de futuro e de progreso, e en esa línea toca actuar dunha determinada maneira e o Partido Popular o vai a facer. Bueno, pois se caza ratos e ademais ten patas e rabo, o máis seguro é que se xa gato, por lo tanto, en el que José López Campos non quiso dar o voto, lógico, por anticipado, o apoio do Partido Popular está claro, e por lo tanto será, iniciarase unha vez máis a conta atrás no Plan Xeral. Hoxe temos pouco tempo, pero en todo caso hai outro asunto que ven de aprobarse agora mesmo na Comisión de Goberno de fai uns días, concretamente as legalizacións de distintas naves, de distintas industrias no rural. Unha situación un tanto complicada. É un tema que me preocupa moito, e desde logo para min é unha situación extremadamente delicada, sobre todo pola tramitación que se dou. Unha vez máis
vemos como hai un goberno municipal que intenta buscar unha rentabilidade política por encima de dramas personales, non? E isto é un claro exemplo do que está pasando. Hai un resquicio na lei do 2002 no que se permiten certas legalizacións de naves industriais en suelo rústico, naves que non estén legalizadas. O alcalde emite un mando para instar a toda a xente a que acuda masivamente a esa legalización, o cal non era o espírito da lei, que unha vez tramitado todos os expedientes, co consiguiente gasto económico por parte dos empresarios, quedan nun caixón no Concello desde o ano 2007 non se tramitan porque por parte do órgano competente en urbanismo se lle di que non corresponde esa tramitación porque a lei non está para eso, non? Esa disposición que hai non está para eso. Curiosamente se teñen conxelados durante 2 anos porque se sabe que non se poden tramitar e agora nos sorprende e desde logo nos preocupa, e a mí é un tema que me preocupa moito, que o goberno tome unilateralmente a decisión de agora, como cambiou o goberno, digámoslo en términos coloquiales, vamos a pasar a pataca quente ao Partido Popular e ao órgano competente que ten que resolver esos expedientes. Pero eso non é o problema. O problema é o grave prejuicio que se vai causar aos propietarios porque están expostos a unha sanción urbanística, incluso ao derribo das súas naves, ou non poder ser legalizadas, automáticamente pasan a ser naves ilegales e, por lo tanto, ten que actuar de oficio o órgano competente, o cual é un tema extremadamente grave e eu quero aproveitar hoxe para informar a todas as persoas que se encontran inmersos nese proceso que a miña vontade é poñerme en contacto con todos, manter unha reunión con todos e cada unha das persoas que utilizaron ou que presentaron os seus proxectos de legalización, explicarlle cal é a situación e a miña intención sería achegarme con eles ao órgano competente para poder ter información de primeira man e poder anticiparnos os graves problemas e os graves prexuicios que se lle pode causar por unha actuación totalmente irresponsable do alcalde da Estrada intentando politizar un tema e buscar unha rentabilidade política con un drama que se pode causar a todos os empresarios, a moitos empresarios e a moitos traballadores que traballan nesas empresas. Sorprendíanos esa situación, por eso a pregunta, en todo caso, queda tamén xa encima da mesa a oferta de Estrada Televisión para que algunha persona que teña, que vostede nos iba tamén de intermediario a hora de poder, de alguna maneira, achegalo ata os nosos estudios ou nos achegarnos a Santiago, sería exactamente igual, explicar exactamente a situación, porque realmente, como digo vostede, é unha situación moi complicada, legalizar de oficio, entre comillas, cousas que poden ou non ser legalizadas. Por lo tanto, eu non vou agora aquí a decir se son ou non obxecto de legalización, pero en todo caso, ollo a situación. Pois estaremos pendientes, repito, brindamos a esta televisión para que informar a todos vostedes sobre esas posibles legalizacións ou non. En todo caso, anden con cuidado nese tema. José López Campos, moitísimas gracias. O seu tempo votos nos enriba moi boas noites. Moitas gracias, boas noites a todos.